A cousa sigue indo a máis, nova xornada de incremento de casos de coronavirus tanto na área sanitaria de Santiago e Barbanza como na de Pontevedra e O Salnés. Nesta última con ollo medio cento de casos máis nas últimas 24 horas. E, entre tanto, continúan os cribados hoxe, por exemplo, na Illa, onde a participación da mocidade foi máis ben escasa. A Consellería de Sanidade fai un chamamento á poboación para que asista a este tipo de probas, tendo en conta que tamén son útiles para aqueles que queiran entrar en locais de ocio nocturno naqueles concellos que se atopen en nivel medio. Que tal, saudos? Esa é unha das opcións para aqueles que queiran tomar algo naqueles locais de ocio nocturno nos municipios que estean en nivel medio ou ben cribado, ou test de antíxenos negativo ou estar vacinado por completo. De contado ampliamos antes titulares. Os traballadores de Ence retoman as mobilizacións. O comité sospeita que se están a producir contactos entre o goberno e a empresa e reclaman estar presentes nas reunións que celebren. A Policía Local de Rianxo iniciou unha campaña especial de control da velocidade. Os controis vanse prolongar ata o vindeiro 20 deste mes. O deputado do Benegano Congreso, Néstor Rego, reclama un plan de recuperación para a Xunqueira de San Lázaro, no concello de Noia. Usuarios da Mico rehabilitan un xardín botánico da Adega Gran Bazán. Nos traballos participaron 25 membros do colectivo. O Atlantic Fest estrease este verán en Vilagarcía. O festival contará nesta edición con 13 concertos adaptados ás novas restricións. Comezamos. A área sanitaria de Pontevedra e O Salnés suma hoxe 50 novos positivos. Tamén se deron 15 altas a pacientes curados, polo que o total sitúase en 615 casos activos, 35 máis que no día anterior. A situación na unidade de cuidados críticos do Hospital Montecelo mellora lixeiramente. Hoxe hai 3 persoas ingresadas nesta UCI, 2 menos que hai 24 horas. Ademais, hai 14 persoas hospitalizadas en planta, que tamén son 2 menos que este mércores. Dende o inicio do plan de continxencia pola COVID-19 curaron nesta área sanitaria 14.280 persoas. E a cifra de casos activos na área sanitaria de Santiago e o Barbanza segue en escalada e hoxe sitúase xa nos 313, 38 positivos máis ca onte. Fontes da Consellería de Sanidade sinalan que os novos casos están vinculados a un novo gromo que afecta o concello de Boiro. Ao parecer, un grupo de mozos menores de 30 anos. Os contaxios neste municipio suman xa 16 casos a 14 días. Tamén soben na Pobra e en Porto do Son, en ambos concellos con 10 positivos. O resto de municipios da zona mantéñense polo de agora na franxa de 1 a 9 casos a 14 días. Entre tanto, continúan os cribados. Hoxe, por exemplo, na Illa seguiron con esas probas a poboación de entre 20 e 39 anos. Esta mañá as enfermeiras lamentaban que a participación estaba sendo por debaixo do 50%. Os que se asistiron a estas probas destacan a importancia de participar neste tipo de convocatorias para volver á normalidade canto antes. A Illa de Arousa continúa sendo o municipio de Galicia con máis incidencia acumulada. A vila rexistra hoxe 2 novos positivos situándose nos 34 casos activos. Para controlar a situación epidemiolóxica na vila, o Sergas comezou onte un cribado entre a poboación de 20 a 39 anos, pero a participación a primeira hora desta mañá estaba por debaixo do agardado. Pues mira, iniciamos la jornada con unos 300 volantes, por así decirlo, hoy en concreto 250, y le está viniendo pues ni la mitad de la población, ni la mitad de los que están citados. Estes cribados son moi importantes para detectar os casos asintomáticos e evitar que estas persoas continúen propagando o virus. Es bastante importante porque es eso, podemos evitar que haya un positivo asintomático que lo pueda contagiar al resto de la población que no está todavía vacunada. Os que si acudiron ao cribado destacaron a importancia de facer as probas, sendo conscientes de que para axudar a hostelería é importante controlar a situación canto antes. Bueno, porque creo que é responsabilidade de todo o mundo que, cumplir e saber que estás ben, para os teus, para a tua familia e para os teus veciños, vamos. Creo que é importante que todo o mundo veña aos cribados. Bueno, aquí na Illa me sinto los lados, creo eu, porque se che digo a verdad, tal como está a hostelería ou a culpa que lle botan e a ocio nocturno e todo eso, debíamos de vir todos, sobre todo desta edad. A pesar da situación, os veciños da Illa mostranse optimistas. Estuvemos sempre controlando a ben, espero que siga así, aunque sea unha subida leve, espero que vaixe pronto tamén.
Un pouquinho complicada, pero saldremos adiante, está claro. Isto é un tira de floxa ás veces, non? Somos un pueblo pequeno e colle un asintomático das cos veciños, familiares, familias grandes, sin querer, bum. Pero bueno, esperemos que eso, nun par de semanas, isto vaya un pouco que cambie, vamos, vaya en outra dirección. Mañá coñecerase o resultado e a participación do cribado. O éxito destas probas depende da participación do maior porcentaxe posible de convocados. Detectar os asintomáticos é vital para frear a expansión do virus. E a Consellería de Sanidade busca fórmulas para facilitar o acceso a probas diagnósticas da mocidade. Fan un chamamento á poboación para que asista aos cribados, destacando a escasa participación que se está a dar entre a xente nova. A partir deste vindeiro sábado a medianoite, todas as persoas que queiran entrar en locais de ocio nocturno de municipios que se atopen no nivel medio de restriccións terán que presentar o certificado de vacinación completa, unha PCR ou un test de antíxenos negativo nas últimas 72 horas ou demostrar que teñen pasado a COVID nos últimos 6 meses. Ademais dos cribados poboacionais, o Servizo Galego de Saúde pon a disposición da cidadanía as probas diagnósticas nas farmacias galegas adheridas ao plan da Consellería de Sanidade. Tamén están a traballar na posibilidade de que as persoas novas que queiran facer unha proba para poder acceder a un local de ocio nocturno poidan achegarse sen cita ata os puntos anti-COVID nos que se están a realizar as probas PCR. Os traballadores de Ence retoman as mobilizacións. O comité sospeita que se están a producir contactos entre o goberno e a empresa e por iso reclaman estar presentes nas reunións que se celebren. Demandan tamén que se volva a reunir a mesa de Ence á espera de que se faga público o pronunciamento da Audiencia Nacional sobre a legalidade da prórroga concedida ata o 2073. O Comité de Empresa de Ence exixe que os traballadores sexan tidos en conta nos contactos que sospeitan se están a producir entre a pasteira e o goberno. Por iso hoxe retomaron as mobilizacións, concentrándose ás portas da subdelegación en Pontevedra. A mobilización ven a raíz das declaracións feitas polo delegado do goberno na súa visita a Pontevedra, nas que fai evidente que existen contactos entre a empresa e o goberno, ou as administracións, neste caso, e supoñemos que están falando de nós. A nosa primeira reivindicación sempre foi estar ali onde se fale de nós e do noso futuro. Xa solicitaron unha reunión co delegado do goberno en Galicia, José Miñones, e a vindeira semana comezarán unha rolda de encontros coa dirección de Ence. Todo mentres agardan a decisión da Audiencia Nacional sobre a legalidade ou non da prórroga concedida ata o 2073. Si podemos quedar hasta 2073, exixiremos que se fagan as inversións para continuar sendo competitivos hasta esa data, como mínimo, e poder continuar traballando e que teña futuro a factoría. O peche non é unha posibilidade que este encima da mesa para o comité de empresa. O peche sería unha hecatombe para todos. Entón, por eso, temos que apostar de que se a sentencia é negativa, haxa un traslado. O comité tampouco ten noticias sobre cal será a decisión da Audiencia Nacional, aínda que creen que xa podería estar tomada. Seguen á espera de coñecela para establecer un posible calendario de movilizacións. Isto terá que ir nunha escalada, o que pase que ten que ser progresiva. Agora mesmo, sin unha resolución, sin unha resolución pública, porque vamos a dar por feito de que os xueces resolveron. Se unha resolución pública tampouco ten moito sentido agora facer unha manifestación a gran escala, digo eu. Bacariza explicou tamén que o comité de empresa non secundará a manifestación que o comité das oficinas da fábrica convocou para o vindeiro 16 de xullo. E a comunidade educativa do CEIP de Outes mobilízase para evitar novos recortes no centro. A maioría deles afectarán o equipo docente. Alo menos 3 profesores en primaria e infantil e a praza de coidadora, así como o orientador do centro, pasará a ser compartido con outro colexio, pero poida que non sexan os únicos. A comunidade educativa do CEIP de Outes mobilízase para mostrar o seu total rexeitamento coas políticas de recortes impulsadas dende a Consellería de Educación, que prevén a supresión de varias prazas de profesorado neste colexio para o vindeiro curso escolar.
algo que os pais non entenden, xa que a matrícula apenas baixa entre os alumnos. En suprimir un mestre de educación física, 2 mestres de educación primaria, 2 mestres de educación infantil, un mestre de audición e linguaxe. O Departamento de Orientación iba a pasar a ser compartido con outro colexio e tamén suprimían un coidador. Esta mañá unha representación de pais mantivo unha xuntanza co xefe territorial Indalecio Cabana para abordar a situación no centro e estudar posibles cambios. Antes do luns daralles unha resposta definitiva. O que veu a decir é que todo estaba no aire e que ele vai darnos o que este na legalidade, non? Se temos dereito por número de unidades, imos ter a unidade de audición e linguaxe e demais, e se se desdobra a aula, unha aula que temos pendente de desdoble, imos ter un profesor máis, pero sempre dentro da legalidade. Outra cousa foi a coidadora, que está no aire para compartirla con o Instituto, pero nos dixemos que era un tema fundamental que non entendíamos como podía ser recortar en atención a unha persona con necesidades especiais, non? Os pais agardan a que se produza unha reconsideración da medida, aínda que non as teñen todas consigo. Non temos todas con nós porque a desconfianza ven da incertidumbre nos días en que estamos falando, non? En estes días decídese a contratación do profesorado para o vindeiro ano. Entón, a mobilizacións e a preocupación dos pais e nais do colexio ten que ver con as datas en que estamos. Se nos plantamos en agosto non imos reclamar nada e non imos conseguir nada, non? Polo de agora decidiron seguir adiante coa concentración prevista para esta mesma tarde e continuarán coa recollida de sinaturas. De non obter unha resposta positiva por parte de Educación nas súas reivindicacións de manter a calidade do ensino no colexio, non descartan seguir adiante con novas medidas de presión. Máis cousas, o deputado do BNG no Congreso realizou esta mañá unha visita á Vila de Noia. Ali, Néstor Rego presentou as novas iniciativas rexistradas na Cámara Baixa sobre a recuperación da zona húmida de San Lázaro e a mellora do actual paseo fluvial, entre outras actuacións. Acompañado do voceiro municipal Ricardo Suárez, o deputado do BNG no Congreso Néstor Rego achegouse ata a zona húmida de San Lázaro para coñecer in situ a súa problemática. O nacionalista presentou varias iniciativas no Congreso pedindo a súa recuperación e a realización dun proxecto paisaxístico e ambiental para a zona. Que ademais entendemos que encaixe perfectamente dentro das previsións, de feito na Axenda 2030, que marca os obxectivos do punto de vista ambiental, está recollido que un deses obxectivos ten que ser a restauración e recuperación das zonas húmedas, da totalidade das zonas húmedas neste período, non? Por lo tanto, pois creemos que pode haber recursos para que se poida abordar un proxecto como este. Un aspecto o da rexeneración, no que coincide tamén o voceiro do BNG en Noia, o entender que a zona a día de hoxe presenta unha importante degradación. Se faga unha restauración tanto paisaxística como ambiental desta zona e que ademais pois que se faga un proxecto dende costas para que se clarifique cales son aqueles usos dentro dos que nós propoñemos que poden ser respectuosos coa contorna, de feito que de maneira que non afecten esta restauración paisaxística e ambiental, pero ao mesmo tempo valgan para darlle uso á veciñanza de Noia. Pero a visita de Rego continuou posteriormente por toda a comarca, onde tivo tempo de manter diversos encontros con representantes do sector pesqueiro e marisqueiro da zona, como é o caso da Asociación do Cerco de Galicia, a Cerga, ou con representantes das confrarías de Noia e Muros. Rego mostrou o seu apoio ás reivindicacións da flota artesanal relativas ao novo regulamento de control de embarcacións que promove a Unión Europea, o reparto de tax e cotas ou os prexuizos para a flota galega da negociación do acordo do Brexit, entre outros. Galiza ten que ter capacidade de decisión sobre o noso litoral, sobre o noso sector pesqueiro e marisqueiro. Capacidade plena e soberana de decisión, porque xa estamos vendo que cando son outros os que deciden por nós a 600 ou a 1800 km en Madrid ou en Bruselas, sempre deciden contra nós.
E seguimos agora en Ribeira. Alí o Executivo local vén de facer balance das actuacións axudicadas ao longo do primeiro semestre deste ano. A cifra total do investimento ascende a máis de 9,5 millóns de euros, unha contía que, en palabras do propio alcalde, pasará por ser un dos de maior investimento público municipal na historia do concello. Segundo os datos aportados dende o Executivo municipal, dúas das adxudicacións concentran máis do 75% deste total. A primeira delas, cuxo investimento ademais o máis elevado, correspóndese coa construción do novo auditorio municipal na Praza do Centenario, unha intervención que ascende a preto de 4 millóns de euros. Outro gran investimento está relacionado cos servizos de mantemento das estacións depuradoras de augas residuais de Couso e Corrubedo por un importe de 3.300.000 euros. Dende o Concello destacan tamén a construción do novo apeadoiro central da estación de autobuses, onde se van investir 285.000 euros, e tamén diversas melloras nos servizos e infraestructuras no resto das 8 parroquias do municipio por máis d'1 millón de euros. O Atlantic Fest debuta este ano no Concello de Vilagarcía e faino adaptando todos os seus concertos ás actuais restriccións sanitarias. Falamos deste asunto dentro duns minutos, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día. Aquí estamos, nas Novas do Día. Durante o 2020, o número de falecidos en accidentes de tráfico na provincia de Pontevedra aumentou nun 15%. Datos preocupantes, mais aínda tendo en conta que a cifra de sinistros reduciuse un 21% respecto do ano anterior. Isto deixa o índice de letalidade nas estradas nun 1,72%, dato que non se acadaba dende o 2012. Dende a subdelegación do Goberno alertan que estes datos non son nada esperanzadores, sobre todo tendo en conta as limitacións na mobilidade que se aplicaron o ano pasado por mor da pandemia. No que vai de ano, os datos tampouco animan o optimismo. As estradas pontevedresas levaron a vida de 19 persoas. As distraccións ao volante e o exceso de velocidade son, segundo as autoridades, os factores concorrentes nos accidentes con vítimas mortais. Entre tanto, a Policía Local de Rianxo iniciou unha campaña especial de control da velocidade que se vai prolongar ata o vindeiro 20 deste mes de xullo. Durante estes días intensificaránse os controis ao dispoñer ademais dun vehículo dotado con radar cedido pola Dirección Xeral de Tráfico. Realizaránse sobre todo naqueles lugares do concello onde hai queixas veciñais polo paso de vehículos a unha velocidade excesiva. Os bombeiros de Pontevedra topáronse hoxe cun obstáculo inesperado á hora de asistir a unha das súas emerxencias. O corpo foi mobilizado polo aviso dun incendio no falso teito da farmacia da Praza de Curros Enríquez. Ao intentar acceder á zona, os efectivos atopáronse con que os volardos coas letras Vila, que decoran o final da costa da rúa Fernández Villaverde, lles impedían o paso. As letras foron retiradas á man, pero as súas ancoraxes impediron o paso do camión. Finalmente, os bombeiros tiveron que ir a pé ata o establecemento cun extintor e cunha escaleira manual. O suceso non revestiu gravidade, pero moitos veciños amosáronse preocupados polos problemas xerados por este obstáculo de tratarse dunha intervención de maior envergadura. A Asociación Amicos rehabilita un xardín botánico na adega Gran Bazán. Nos traballos participaron 25 membros da asociación durante 2 meses. A adega inaugurou unha placa no espazo como recoñecemento ao traballo de Amicos. A Asociación Amicos demostra cada día que as persoas discapacitadas están cualificadas para o mundo laboral. E o mellor exemplo é a Ecobrigada, un equipo formado polos membros da asociación para a realización de obras forestais, xardinería, mantemento e reformas. Uns traballos cos que contou a adega Gran Bazán para rehabilitar un xardín botánico da súa propiedade. Este proxecto consisteu na rehabilitación do xardín botánico da bodega Gran Bazán. Foi un exemplo tanto na comarca de Barbanza como na de Arousa dunha inclusión real, xa que foi desenvolvido por 25 persoas con discapacidade intelectual ou inclusión social. Os participantes traballaron durante 2 meses realizando tarefas de xardinería e obras. Bueno, cortamos a erva, fixamos este jardín todo de novo, podar e así. Bueno, a nós gustounos moito. Dende a adega inauguraron unha placa en homenaxe á asociación polo traballo realizado. Pois consideramos que era unha oportunidade estupenda para darlle opción de traballo na bodega e,
Unha vez que empezaron o traballo e vimos os resultados, pois estamos encantados. Ao acto acudiron os representantes do goberno vilanovés que agradeceron que as súas empresas conten coa Asociación Amigos para realizar os seus traballos. Porque fan un traballo bo e é unha forma de axudar a inserción da xente con discapacidade, que é a mellor forma de estar. A forma de estar non é non estar facendo nada, sino ser útil á sociedade, porque así te sintes máis valorado, e nos estamos encantados con este tipo de colaboracións que xa hemos feito con outras asociacións e que agora ampliaremos coa Asociación Amigos tamén. A asociación agarda que máis empresas contacten coa Ecobrigada para demostrar que están capacitados para realizar calquer traballo. Facer un chamamento a todas as empresas e as institucións a que coñezan a nosa Ecobrigada e se cercioren de primeira man que a discapacidade pode ser un gran motor para o cambio. O xardín rehabilitado será utilizado pola adega Gran Bazán como un punto de esparexemento para as súas visitas guiadas e tamén para a realización de eventos. A adega recibiu hai uns días o selo de calidade da empresa Bayer e agradeceu a Amigos a súa colaboración na obtención do distintivo. E Pontevedra recupera a súa Semana do Patrimonio Invisible. A cidade convida a veciñanza a coñecer e poñer en valor algúns dos espazos máis senlleiros da capital. Por iso, durante 3 días, organiza visitas guiadas a lugares como os Xardíns do Pazo de Lourizán, o Cemiterio de San Amaro ou o Arquivo Histórico Provincial. Descubrir os segredos do patrimonio de Pontevedra será posible a vindeira semana. O Colexio Sagrado Corazón de Placeres, o Arquivo Histórico Provincial, o Depósito e Cemiterio de Santo Amaro, os Xardíns de Lourizán ou Villa Pilar abren as súas portas á veciñanza. A Semana do Patrimonio Invisible é un ciclo no que abrimos as portas de edificios e espazos que normalmente non están accesibles ao público en xeral e no que deseñamos unhas visitas guiadas de pequeno formato, pequenos grupos de 12-15 persoas como máximo, para que os usuarios garden na memoria unha experiencia cultural única. Os días 15, 16 e 17 de xullo celebraránse as visitas con 5 cada xornada. Serán para un público reducido de entre 12 e 15 persoas para garantir a calidade da experiencia e a protección do patrimonio. Estas xornadas o ano pasado xa tuveron moito éxito. É unha maneira de ensinar patrimonio dunha forma que, bueno, a quen nunca lle apeteceu entrar en espazos que están fechados e que non coñecemos. Xa desde nenos eu penso que é unha curiosidade e non tan nenos. Os interesados terán que reservar a súa praza no formulario da web www.patrimonioinvisible.gal e agardar a confirmación por email da organización. As inscricións abriránse o sábado ás 11 da mañá. O Atlantic Fest estrease este verán por fin en Vilagarcía. O festival contará nesta edición con 13 concertos. Dende a organización xa prepararon o evento adaptándose ás novas restricións sanitarias. O Atlantic Fest regresará este 2021 tras un ano de parón nunha nova localización, Vilagarcía de Arousa. O evento estrearase nesta edición na capital do Salnés con 13 concertos que se celebrarán do día 12 ata o 24 de xullo. Y lo que queríamos desde luego era que el festival tuviese la esencia que ha tenido hasta ahora, ¿no? Que fuesen bandas que tengan gran poder de convocatoria, pero también darle la oportunidad de venir al festival a bandas pues con menos poder de convocatoria, pero que tienen una calidad enorme y que queremos que sigan siendo parte del festival. Por eso hemos escogido diferentes ubicaciones dentro de la ciudad para poder jugar con diferentes aforos. No cartel alternaránse artistas de éxito nacional con artistas da comunidade. Os concertos terán lugar en 4 espazos: na Praia da Compostela, co espazo Alma Atlántica, no Auditorio, co Xacobeo, no Porto, co Vibramau e no entorno da Praza da Pescadería, co escenario Paco y Lola. Todos os espazos están adaptados ás novas restriccións da vila. Entonces por eso preparamos todo, poniéndonos ya en el peor de los escenarios, poniéndonos en un nivel alto de incidencias, y preparamos el festival de esta manera desde el minuto cero. Por las circunstancias nos ha tocado estar en este nivel y estamos preparados para hacer la edición, cumpliendo todos los protocolos. Ademais dos patrocinadores privados, o festival tamén conta co apoio das diferentes administracións. Dende as institucións resaltaron a importancia da celebración destes eventos que garanten a seguridade e fomentan a cultura. Son parte da nosa cultura, son parte do que somos como pobo, son parte do orgullo que dende a Deputación de Pontevedra sentimos con todos os festivais de música. Reflicte tamén o voso compromiso coa
coa escena galega, e creo que é importante tamén o apoio a música galega, e os festivais tamén sodes punta de lanza neso. O irresponsable neste caso sería non permitir que o sector cultural continúe desenrolando a súa labor, continúe caendo, porque as actividades que se poidan facer de maneira controlada e segura é compromiso de todo, das administracións, pero de toda a sociedade, que continúen, que a vida continúa. O público estará sentado en todos os concertos e a ocupación está limitada adaptándose á nova normativa. Se a situación o permite, a vindeira edición do Atlantic Fest celebrarase por completo na Praia da Compostela. Rematamos, señores. A partir de mañá poñerase a fronte deste informativo no que resta de verán o meu compañeiro Juanma Lorenzo. Vostedes máis eu vémonos, se queren, no verán nas noites dos venres aquí en Canal Rías Baixas a partir da semana que ven. De contado chega o tempo e xusto despois Orixe e Calidade. Graciñas por estaren aí. Adeus.